O PP de Noia dá a coñecer facturas de gastos en hostalería presentadas polos grupos do goberno local. Critican así a dobre moral din de Marea e Partido Socialista, os que acusan de tentar difamar o anterior executivo. Que tal, saúdos? Nova xornada de protesta das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar e das Residencias. Denuncian a paralización total da negociación das súas condicións laborais por parte da patronal. Onte tamén protagonizaron un peche no Concello de Pontevedra para poñer o foco sobre as súas reclamacións. A Mancomunidade do Salnés ten mobilizados 11 millóns de euros de investimentos en infraestructuras estratégicas da comarca. Esta mañá o organismo comarcal fixo balance, destacando que dese importe xa se executaron máis de 4 millóns en melloras como a instalación fotovoltaica da ETAP ou o reforzo da estación de bombeo de Ponte Arnelas. O novo Centro Dual de Hostalería e Restauración de Sanxenxo estará operativo na primavera de 2026, uns traballos que se están a acometer no antigo colexio do Cruceiro en Vilalonga, que albergarán tamén unha biblioteca e un centro de maiores. Outono de jazz en Pontevedra. O mellor jazz volverá á Praza da Peregrina da cidade grazas a este ciclo, unha iniciativa do Seminario Permanente de Jazz de Pontevedra que celebra a súa 25ª edición. Arranca este mesmo sábado. E máis de 700 corredores participarán este domingo na carreira popular Mar de Boiro Memorial Pepe Buceta. Nesta 20ª edición mantense o mesmo percorrido de anos anteriores, con saída dende a rúa principal ata Mañóns. Asuntos que vemos de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Nova xornada de protestas das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar e das Residencias. Onte tamén protagonizaron un peche no Concello de Pontevedra para poñer o foco sobre as súas reclamacións. Denuncian a paralización total da negociación das súas condicións laborais por parte da patronal. Tamén anula a implicación da Consellería de Política Social da Xunta neste procedemento. Recordemos que as traballadoras reclaman, entre outras cuestións, incrementos salariais e a posta en marcha de protocolos que garantan a súa seguridade nas visitas que realizan aos domicilios dos usuarios. Preocupación entre a veciñanza da rúa Venecia da Pobra ante os últimos conflitos derivados da presenza dun narcopiso na zona. Ao longo desta semana foron varios os episodios violentos, entre eles a agresión a unha moza que frecuenta o inmoble onde presuntamente se venden eses estupefacientes. Nos últimos días a presenza policial aumentou nesa zona ante a alarma social xerada por estes altercados. Os residentes destacan a sensación de inseguridade cidadá que se vive no barrio coa presenza constante de toxicómanos que acoden a por droga a este punto de venda situado en pleno centro da Pobra. O PP de Noia sai ao paso das informacións que cuestionaban os gastos en hostalería realizados polos populares con cargo á asignación do grupo político. O seu voceiro presentou facturas semellantes presentadas polos grupos da Marea e do PSOE, os que acusa de emprender unha campaña de difamación en contra do anterior executivo. Os concelleiros do Grupo Popular de Noia comparecían esta mañá para criticar a dobre moral do actual goberno municipal tras a polémica xurdida en torno ás facturas que recollían gastos en hostalería e outros servizos. Gastos da mesma natureza que os presentados polos grupos de PSOE e Marea con cargo á asignación de cada grupo político. Parécenos unha doble moral facer unha crítica á xestión realizada por parte do Grupo Popular cando nós en absoluto en ningún momento nos metemos no cuestionamento das asignacións de grupos, cada un aportaba a xustificación correspondente e así se fixo durante anos e que agora se utilice esta cuestión para intentar facerlle ver á opinión pública que se cargaban eses gastos ao Concello de Noia. Deixar ben claro que os dous grupos políticos e outros da corporación
utilizaron gastos en hostelería e podemos describir os contidos das mesmas, cervexas, olivas, tabuas de embutidos, viños tintos, brancos e demais. Os populares van máis aló, sinalando que varias das facturas foron xustificadas por empresas e sociedades vinculadas con integrantes de ambas as dúas formacións políticas. Hai unha cuestión especialmente chamativa por parte de Marea Cidadá de Noia, utiliza empresas vinculadas á propia Marea Cidadá e a Manuel Seijas Camaño, e isto non o digo eu, calquera pode velo nos membretes das facturas emitidas, donde a asignación de grupo político é facturado por empresas vinculadas a Marea Cidadá de Noia, a Manolo Seijas ou a integrantes desa candidatura. E tamén hai facturas emitidas por parte da agrupación socialista que son facturadas por esa mesma empresa, Enredos ou Somos Enredos e demais, co cual resulta cando menos chamativo. E tamén se observa que por parte da formación política do Grupo Socialista se contratan esos servicios, pero tamén por parte da Marea Cidadá se contratan servicios como, por exemplo, a empresa Grafinoia, que todos sabemos a quen está vinculada e demais. Se ven estas prácticas non incorren na ilegalidade, posto que cada grupo decide o destino da asignación pública que reciben do Concello, o PP critica que o actual goberno faga un uso partidista e difamatorio das facturas, cando PSOE e Marea presentaron gastos semellantes. A Mancomunidade do Salnés ten mobilizados 11 millóns de euros de investimentos en infraestructuras estratégicas da comarca. Esta mañá o organismo comarcal fixo balance, destacando que dese importe xa se executaron máis de 4 millóns en melloras como a instalación fotovoltaica da ETAB de Trebiscoso, o reforzo da estación de bombeo de Ponte Arnelas, a reforma do CIM ou a compra da nave na que se vai crear o futuro centro logístico da Mancomunidade. A Mancomunidade do Salnés saca peito dos investimentos que xestionou este ano que agora remata en infraestructuras estratégicas para a comarca. Hoxe fixeron balance cifrando en máis de 11 millóns de euros entre o executado e o comprometido. Estos datos son irrebatibles, é dicir, a veces escoitamos así algunha nota de prensa por parte de algún partido político que nos dá tristura porque os datos falan por si solo, e como falan por si solo, pois non hai nada que dicir. Isto é a realidade, non? Dese total, o importe xa executado ascende a máis de 4 millóns de euros, salientando proxectos como a instalación fotovoltaica de apoio á estación de tratamento de auga potable de Trebiscoso, cun investimento de máis de 82.000 euros, dos que a Xunta achegou o 60%. Non podemos, como nos pasou fai 2 anos, xerar un burato pola subida de enerxía de €500.000. Eso non pode ser, eso non vai a volver a pasar. Coa infraestructura agora mismo de produción enerxética que temos, nós en moi pouco tempo vamos a ser independientes das oscilacións do precio da enerxía. Outros capítulos a destacar é a ampliación das infraestructuras de captación de auga potable en Ponte Arnelas, redactado por fases. Alí mercáronse varias parcelas para a implantación doutra planta fotovoltaica, ao tempo que se reforzou xa as instalacións que xa existen cun novo motor de propulsión. Este motor é o que nos garantiza para este verán ser capaces de suministrar suficiente auga. Sabedes que no mes de agosto do ano pasado estuvemos ao límite, rozamos pois a posibilidade de ter que facer cortes. Con esta instalación deste motor, que é un motor de última xeneración, que poidamos chegar a 350 litros segundo, se falou moito, todos falaron moito, pero a realidade é que nunca se fixo nada. E a realidade é que cando empezamos a traballar nesta mancomunidade, pois os resultados pois están aí. Hoxe estamos falando de que se negociou coa Administración Autonómica, coa Xunta de Galicia, pois 5.300.000 euros para esa planta potabilizadora. Deste ano destacan tamén a remodelación das instalacións do Centro de Información á Muller mancomunado, a instalación dunha rede comarcal de cargadores para coches eléctricos financiado por Iberdrola ou a compra da nave do que será o futuro centro logístico da mancomunidade, que se vai financiar grazas ao canon da rede de cargadores. Co canon que percibiremos da rede de cargadores fotovoltaicos, a Mancomunidade do Salnés pois botoulle valor e comprou a súa infraestructura
máis importante, esta nave que vai ser a futura nave logística de control de servicios e do parque de maquinaria. A maiores deses 11 millóns indican que hai tamén comprometido outro millón de euros máis para a tubaxe de auga para o Grove, un proxecto, aseguran, que se foi complicando por dificultades técnicas. Paso a paso se foi complicando, entonces estamos estudiando ese proxecto. Augas de Galicia ten comprometido a pasta para financialo, pero realmente a nivel técnico é un proxecto tremendamente complexo. E o novo Centro Dual de Hostalería e Restauración de Sanxenxo estará operativo na primavera de 2026. Esa é a previsión que manexan dende a Xunta á vista da evolución das obras. Uns traballos que se están a cometer no antigo colexio do Cruceiro en Vilalonga, que albergarán tamén unha biblioteca e un centro de maiores. A reforma supón un investimento de 3 millóns de euros. Este é o estado no que se atopa a reforma integral do antigo colexio do Cruceiro na parroquia sanxenxina de Vilalonga. Dos 5 edificios que había aquí derrubáronse 4. O único que quedou en pé estáse a transformar no que será o novo Centro Dual de Hostalería e Restauración de Sanxenxo. A vista do avance dos traballos, a previsión é que este operativo na primavera de 2026. Recuperamos este edificio a través de unha rehabilitación moi importante, cunha inversión de cerca de 3 millóns de euros. Eso vai nos a permitir poder facer aquí o que levamos moito tempo luchando, que o pedían sempre desde os hosteleiros de Sanxenxo, que é un ciclo dual de hostelería. E agora acabamos de comprobar que estes casi 2.000 metros cuadrados que ten este edificio, que van a estar rematados, pois eu creo que na primavera do ano que ven, para que o curso 26-27 pois xa se poda facer desde estas instalacións. O novo centro virá a dar resposta á alta demanda de persoal cualificado que se precisa no sector hostaleiro de Sanxenxo do resto da comarca. Na visita ás instalacións, o conselleiro de Educación cualificou o proxecto de Redondo polo aproveitamento deste edificio, a colaboración entre as partes implicadas e pola formación de calidade que aquí se vai impartir. Estamos formando mozos e mozas, dándolle formación nunha actividade que pode parecer sencilla, pero se quer dar un bo servicio non o é, como é a hostelería. Para ter un servicio de calidade temos que ter profesionales de calidade ben formados, con competencias, destrezas, habilidades, capacidades, e iso é o que se pretende e é o que se fai a través da FP, e especialmente da FP Dual, onde a formación do alumno é ao 50% aproximadamente entre as aulas e as empresas que colaboran en todo este proceso. Destacou tamén Román Rodríguez a fundamental implicación do sector privado. Esta colaboración que xurde entre o Concello, os empresarios e a Xunta de Galicia, pois posibilita facer este proxecto. Unha formación, por certo, que xa se está a impartir dende hai 3 anos noutras instalacións alugadas. Dende o sector celebran o acondicionamento deste antigo colexio para formar os profesionais do futuro. Isto era unha demanda que tiña o sector, non podía estar noutro sitio que en Sanxenxo, aquí na comarca, porque somos o destino turístico máis importante do norte de España e tiñamos que ter unhas instalacións á altura do que merecemos e do que merece o sector e do que merecen os veciños. O orzamento para a rehabilitación deste edificio rolda os 3 millóns de euros procedentes de fondos Next Generation a través do Goberno Central. O Concello de Rianxo trasládalle á Axencia de Turismo de Galicia 2 proxectos para mellorar 2 dos recursos turísticos máis enlleiros cos que conta o municipio, como é o caso do Hórreo do Araño e o Miradoiro da Muralla. Trátase de 2 actuacións que teñen como finalidade o acondicionamento dos accesos a estes 2 enclaves tan singulares que cada ano reciben a multitude de visitantes. O alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, solicitoulle ao director da Axencia de Turismo de Galicia, Xosé Manuel Merelles, a súa colaboración para poder levar a cabo 2 actuacións de mellora en 2 dos recursos turísticos máis enlleiros dos que dispón o municipio, como son o Hórreo do Araño, considerado o hórreo máis grande do mundo, e o Miradoiro de Pico Muralla. Os proxectos presentados buscan mellorar a accesibilidade a estes 2 enclaves tan singulares que cada ano reciben a numerosos visitantes. Trasladamoslle o director un pouco a nosa perspectiva de actuación tanto nun punto como noutro. Neste caso o director da Axencia de Turismo de Galicia sempre está disponible para escoitar as nosas propostas como a mantendida para apoiar naquelas cuestións que se pode apoiar. Por tanto, pues nos nese sentido agradecidos e veremos si tamén nestas 2 cuestións se poden ir materializando esas vías de colaboración e podemos ir levando a cabo distintas melloras nestes 2 puntos, fundamentalmente co acceso a estes 2 puntos, coa mellora da
da experiencia do visitante cando se despraza a estes puntos, fundamentalmente en vehículo, que a maioría das veces, non? Tanto un como outro recibe centos de visitantes ao longo do ano en distintos vehículos particulares, autobuses, autocaravanas, etc. Non? Por tanto, isto obríganos a tamén preparar os entornos destes elementos para acoller este tipo de vehículos, esta xente que os visita anualmente. Máis cousas, estamos agora en Pontevedra, o barrio de Monteporreiro será o destino dos 3 millóns de euros que a Xunta ofreceu ao Concello na primeira visita oficial de Alfonso Rueda á cidade. A intención do goberno local é destinar 2 millóns destes fondos á construción do novo pabillón de Monteporreiro, un equipamento cuxas obras están a piques de comezar, en canto outro millón destinarase a saneamento. Agora o alcalde da cidade transmitirá os seus plans ao presidente galego nunha carta na que ademais agradece a colaboración institucional e tende a man a manter as reunións que sexan precisas. A misiva recolle outra reivindicación de Pontevedra, que a Xunta detalle as características técnicas que debe ter a parcela solicitada para trasladalo ao taller de camións de bombeiros situado actualmente na Xunqueira da Gándara. Deste xeito, a intención do goberno local é buscar unha parcela axeitada para poder liberar este espazo natural. Entre as opcións están as parcelas de titularidade municipal que existen nas dúas fases do polígono comercial do Vao. E Solo Empresarial do Atlántico acaba de formalizar a venda dunha parcela adquirida hai 2 anos no polígono de Muros pola compañía logística Lijó baixo a modalidade de alugueiro con opción a compra. A parcela adquirida conta cunha superficie de case 600 metros cadrados. A empresa, especializada en transporte de mercadorías e comercialización de materiais de construción, que se atopa nun momento de expansión, construirá próximamente unha nova nave que se une ás dúas que xa posúen neste parque empresarial. A xerente de SEA, Beatriz Sestallo, amosou a súa satisfacción ao poder completar este trámite que, segundo dixo, volve confirmar o valor do dereito de superficie, unha ferramenta importante que facilita o acceso ao solo industrial a empresas que queren instalarse nun parque empresarial ou desexan medrar nel, pero que necesitan condicións económicas máis flexibles. E a volta da publicidade, entre outras cousas, falamos da San Silvestre de Cambados, que como non vais a celebrar o día 31 de decembro. Desta volta agardan superar a participación do ano pasado cando conseguiran 800 inscricións. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Concluído onte o prazo para trocar os bonos do programa Merca na Vila, a Deputación da Coruña fixo un balance moi positivo do programa que conseguiu mobilizar 16 millóns de euros no comercio local dos municipios de menos de 20.000 habitantes da provincia. Boa parte das 300.000 compras tiveron lugar no Barbanza, con Noia e Boiro á cabeza, que concentraron a maior parte do crédito mobilizado con 1,7 e 1,4 millóns respectivamente. Figuran tamén no ranking outras localidades como Padrón e A Pobra, que superaron amplamente o medio millón de euros en vendas. Estes bons datos supoñen un incentivo para a Administración provincial que prevé dar continuidade ao programa cunha campaña aínda máis ambiciosa para 2026. En Pontevedra, a sede da Tesourería da Seguridade Social na rúa Arcebispo Malvar xa conta cun punto violeta de información e prevención da violencia machista. Ao longo do ano levarase polo resto das sedes pontevedresas, como Vila García. O subdelegado do Goberno subliñou a importancia destes puntos informativos, dado que van acompañados dunha formación específica a cargo da xefa da Unidade de Prevención da Violencia de Xénero da subdelegación. Losada tamén agradeceu a implicación de todo o persoal da Seguridade Social con esta medida. No que vai de ano implementáronse estes puntos tamén en oficinas do Servizo de Emprego SEPE e na Axencia Tributaria. Ademais, a subdelegación impulsou a instalación do punto violeta no aeroporto de Peinador en colaboración co Colexio de Farmacéuticos nas máis de 430 oficinas de farmacia da provincia de Pontevedra. La oferta de servicios a las mujeres en riesgo de violencia de género
de sufrir violencia de género, digamos, que se amplíe y que no tenga solo esa dimensión focalizada en lo habitual, que es la policía, la Guardia Civil o los centros de información a la mujer. Es decir, que la mujer pueda, digamos, entrar en el sistema pues, por cualquier ámbito en el que desarrolla su vida. Pues, ¿no? Y una vía de entrada no solo, digamos, pasiva, en el sentido de que esperemos a que nos lo cuenten, sino que los funcionarios van a estar atentos, van a estar capacitados para estar atentos a detectarlo, ¿no? Es una labor que, aparte, para los funcionarios, cuando se planteó, tuvo muy buena acogida, ciertamente es así, y tienen muy buena disposición. Y entonces, bueno, pues en lo que podamos, a ver si podemos ayudar en ese asesoramiento y en esa información que podemos ofrecer cuando detectemos o nos venga alguna persona con un problema de esta naturaleza. As estatuas dos profetas do Pórtico da Gloria recuperan o seu lugar na exposición permanente do Museo de Pontevedra. Dende esta semana exhíbense no claustro do edificio Sarmiento, despois de 11 anos nas salas de reserva do museo. Trátase do primeiro paso da instalación do conxunto de pezas prerrománicas e románicas que levará adiante a Deputación, completando o percorrido cronolóxico pola arte galega. A Deputación incorpora a exposición permanente do Museo de Pontevedra dúas das pezas máis importantes da súa colección, as estatuas dos profetas Enoc e Elías, realizadas polo taller do mestre Mateo no século XII para a fachada exterior do Pórtico da Gloria. El museo habla con voz propia, un día en la que la historia se hace presente y en el que con muchísima emoción podemos decir unas palabras que yo digo siempre: el museo no para. Son piezas cargadas de historia, de belleza, de significado y cuya presencia refuerza la importancia del Museo de Pontevedra como referente del patrimonio gallego, sin duda. As pezas pasaron 11 anos nas salas de reserva do museo, de onde só saíron para algunhas exposicións temporais. Dende esta semana poden verse no claustro do edificio Sarmiento, onde próximamente se instalarán outras pezas románicas e prerrománicas da colección. Do mesmo Círculo de Mateo hai varias pezas e tamén as magníficas pezas prerrománicas, os capitéis de sete coros e demais, ou o tímpano de Palmou, que é outra peza fundamental. A ver, a nosa colección de prerrománico e románico non é moi numerosa, pero sí con pezas de primeiro nivel. Entonces, e por outra parte, isto permítenos volver a ter completo o discurso da arte galega desde a máis a remota antigüedade ata o século XXI. Ambas esculturas estiveron en orixe pegadas ás xambas da fachada exterior do Pórtico da Gloria na Catedral de Santiago de Compostela. Tras as obras que sufriu esta portada en 1520, os dous altos relevos pasaron a mans privadas. O Museo de Pontevedra comprounas en 1956 os condes de Gimonde, converténdose en dúas das pezas máis icónicas da súa colección. Estiveron expostos no edificio, nos baixos do edificio García Flores, é posible que algún de vos o recordedes, e despois, unha vez que se pecharon, estiveron expostos aquí, neste mismo claustro, no ano 2014. Aquí expoñíase co resto de pezas do prerrománico e románico, por motivos que ahora non veñen ao caso, pois foron retirados e de entón as pezas estaban nos almacéns do museo. Estas dúas estatuas están consideradas as máis notables das 7 que se conservan da fachada exterior do Pórtico da Gloria, entre as que se atopan as que estaban en posesión da familia Franco no Pazo de Meirás e que acaban de ser devoltas ao Concello de Santiago para exhibirse no Museo do Pobo Galego. E a rehabilitación do Instituto Valle Inclán de Pontevedra conta con libro propio. A publicación, impulsada por Construcciones Ramírez, empresa encargada das obras, presentouse esta mañá no Paraninfo do Centro. Nas súas páxinas percórrese a ambiciosa intervención que se prolongou durante 2 anos e que foi inaugurada no pasado mes de xuño despois dun investimento de 6 millóns de euros. Estaremos encantados de participar en este tipo de rehabilitaciones que al final forman parte de la historia de nuestra ciudad, de nuestra Galicia, y intentaremos seguir estando ahí si quieren contar con nosotros, obviamente. El texto entronca la construcción del edificio con el devenir de la ciudad y también retrata a las personalidades más destacadas
que propiciaron el proyecto, tanto la labor de los políticos como el trabajo de los técnicos. Creo que se algo define este proxecto é a búsqueda de pôr en valor pois, un instituto que é unha referencia non só en Pontevedra, senón que é unha referencia no conxunto de Galicia e do cual debemos estar francamente orgullosos. Non é un instituto máis. A mí me gustou sempre definido, yo defino como unha das catedrades educativas de Galicia, no sentido de que é un dos grandes edificios máis simbólicos da cidade, por suposto, pero tamén polo que sucedeu aquí dentro destas paredes, por profesores tan ilustres como Filgueira, como Castelao, como Torrente, con tantos e tantos outros. Na publicación abórdase a historia do centro cun artigo do xornalista pontevedrés Rafael Torre no que recolle o longo camiño dende a licitación da obra en 1904 cun orzamento de 500.000 pesetas e un prazo de execución de 3 anos ata a súa inauguración 23 anos despois como Instituto Nacional de Segunda Ensinanza de Pontevedra. A longa paralización da obra no contexto político da época, os necesarios incrementos de orzamento e o papel de distintos persoeiros da cidade no reinicio da construción son tamén obxecto de análise. Ademais, o arquitecto autor do proxecto de rehabilitación, Alfredo Díaz Grande, asina un completo artigo sobre a dotación de equipamento inicial do centro e as distintas reformas acometidas, incluindo unha memoria detallada desta última rehabilitación. O mellor jazz volverá á Praza da Peregrina en Pontevedra. O vindeiro 6 de decembro, este sábado, arranca o ciclo Outono de Jazz a cargo do Seminario Permanente de Jazz da cidade. Será a 25ª edición desta cita. Outono de Jazz, ben sendo que decía Anabel, un ciclo que pretende levar o jazz galego pois polas rúas de Pontevedra, democratizar, por decirlo alguna palabra, o jazz e o jazz galego, é dicir, un pouco poñer en valor que non só os músicos internacionais, estou falando de 25 anos para atrás ou máis, ou músicos estatais que viñan de Madrid ou de Cataluña, sino que os galegos, porque non podemos estar ao mesmo nivel, ou máis, digamos que somos un actor máis dentro deste estilo musical. O primeiro dos concertos será este sábado con Pablo Patiño Cuarteto Cuoma. O domingo 7 actuará Xurxo Estevez Trío, mentres que o sábado 13 de decembro será a quenda de Suni López Trío e Smokers in Youngers. Pechará o ciclo Gloria Pavía e Rafa Morales. Será o domingo 14 de decembro cun concerto deste dúo que combina voz e baixo electrónico nun repertorio íntimo e creativo baseado en temas orixinais. Todos os concertos serán ás 12 da mañá na Praza da Peregrina e, en caso de chuvia, trasladaranse ao Palco da Alameda. O Conservatorio de Noia organiza unha xornada formativa sobre instrumentos de vento madeira. Desenvolverase o 13 de decembro no Casino a cargo do experimentado luthier Pablo Pascual. O Casino de Noia acollerá o sábado 13 de decembro un seminario sobre a tecnoloxía, mantemento e reparación dos instrumentos de vento madeira. A xornada organizada polo Conservatorio Felipe Paz Carvajal vai dirixida tanto a mestres como a alumnos. Organizamos dende o Conservatorio de Noia, coa colaboración da AMPA, dirixido a tanto ao alumnado de vento madeira como ao profesorado e calquera outra persoa que este interesada no tema. En principio o facemos como formación complementaria á formación que reciben didáctica no conservatorio. Vai a ser o día 13 de decembro, sábado pola mañán, 4 horas. Vai no impartir Pablo Pascual, un luthier. Os contidos desta xornada formativa inclúen coñecementos sobre a limpeza e mantemento dos instrumentos para poder estudar nas mellores condicións, así como a súa reparación. Cuidan coñecer máis o instrumento, que sepan cal é a procedencia das madeiras normalmente de como se utilizan, que sepan cambiar unha zapatilla, mirar como se limpia ben un instrumento, os cuidados que ten que ter, eso principalmente. Está dirixido tanto ao alumnado como profesorado. É un curso onde os instrumentos de vento madeira non teñen por que ser só os típicos que damos no conservatorio, sino que tamén está aberto a instrumentos tradicionais. O luthier que ven, Pablo Pascual,
formouse nas millores digamos marcas de lutería en Francia, en Londres tamén estivo, é un clarinetista experimentado, tamén é produtor de discos, teñe os seus grupos, participa a nivel europeo con moitísimos artistas. Aínda quedan prazas dispoñibles, polo que os interesados en participar poden contactar con Conservatorio de Noia para realizar a inscripción. Tras esta primeira xornada, a intención da dirección do centro e da AMPA é estender este tipo de formación complementaria a outras familias de instrumentos. E o Auditorio Municipal de Ribeira acollerá este vindeiro sábado o Festival Solidario da Academia de Inglés Kids and Us, todo recadado ese día a través da venda de entradas e rifas polos sorteos de diferentes agasallos será destinado íntegramente á Fundación Andrea. A Academia de Inglés Kids and Us, en colaboración co Concello, organiza por primeira vez un festival solidario. Será este vindeiro sábado 6 de decembro a partir das 5 da tarde no Auditorio Municipal. Os rapaces da Academia serán ese día os protagonistas, con diversos espectáculos deseñados especialmente para ese día. Todo o que se recade a través da venda das entradas e as rifas para sorteos de agasallos doados por diferentes empresas e negocios da comarca serán destinados íntegramente á Fundación Andrea. Pues sobre 30 niños de nuestra academia actuarán, pues unos en formato de villancicos de Navidad, otros pues van a hacer una obra de teatro y luego pues eso, un baile final y bueno, todo efectivamente en inglés para un poco pues que se vea algo pues distinto, que ellos sepan que su trabajo tiene una recompensa y que dar a los demás en estas fechas pues es algo importante e interesante para todos. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de iniciativas en favor dunha boa causa. En este caso, pues hay que agradecer que esta academia pues se brinda a realizar este festival con esta entrada, digamos, solidaria de 5 euros, que es la aportación que todos vamos ayudando para que después haga esa donación a la Fundación Andrea, de apoyo a los niños con enfermedades de larga duración y sin entrar en más detalles. Boiro acolle este vindeiro sábado a 38ª edición do Trofeo Ciclocross Concello de Boiro que organiza o Clube Ciclista Barbanza en colaboración coa Federación Galega de Ciclismo. A proba, que se disputará en Praia Xardín, un atractivo circuito habilitado para a ocasión nas inmediacións do Río Coroño, participarán uns 300 corredores das categorías infantil, cadete, junior, sub-23 e máster 30, 40, 50 e 60, tanto masculinas como femininas. A carreira será ademais puntuable para a Copa Galicia do Porvir e tamén valedoira para o ranking de España, polo que está prevista a participación de corredores de clubes de fora da nosa comunidade. Máis de 700 corredores participarán este domingo na carreira popular Mar de Boiro Memorial Pepe Buceta. Nesta 20ª edición mantense o mesmo percorrido de anos anteriores, con saída dende a rúa principal ata Mañóns. Na súa 20ª edición, a carreira popular Mar de Boiro volverá a congregar a centos de corredores. A proba absoluta dará comezo ás 11 da mañá cun percorrido circular de 10 km con saída e meta na rúa principal. As categorías escolares realizarán un itinerario de 2,5 km, mentres que os máis pequenos correrán 200 metros pola rúa peonil. A carreira, xa digo, son 10 km, saíse da rúa principal, chegamos á Praia Xardín, Praia Barraña, todo polo paseo marítimo. Despois a carreira cruza subindo pola Pedra da Bouza ata Ceñáns, Praia de Mañóns e volvemos reta todo pola reta de Abanqueiro, carretera de Abanqueiro, mellor dito, ata a Boliña, pasamos pola digamos, ao lugar da Boliña, ata a Rotonda de Espiñeira, en ese momento se colle a Avenida Constitución un trociño para baixo e xa se enlaza, digamos, ca rúa peonil para facer a chegada á meta na parte de atrás, na rúa peonil, detrás do Concello de Boiro.
Haberá premios para os 3 primeiros clasificados en cada categoría e para os 3 gañadores absolutos, así como para os 3 primeiros corredores locais e o participante de máis idade. Dende o Concello animaron a participación nesta e nas numerosas probas que se desenvolven ao longo de todo o ano, como mostra do seu compromiso co deporte. Bueno, salientar ese compromiso do Concello que seguirá igual daqui en diante, porque consideramos o deporte como algo esencial na vida dos nosos veciños e ademais que temos, acostumbro a decirlo habitualmente, temos unha orografía especialmente cómoda como para levar a cabo este tipo de actividades como é o da carreira popular en este caso, non? A proba enmarcada no 8º circuito de carreiras Barbanzarousa forma parte tamén dun 10º circuito provincial de carreiras da Deputación da Coruña. Cambados agarda mellorar a participación na súa carreira do San Silvestre deste 2025. O ano pasado apuntaron 800 persoas, cifra que agora agardan superar. A carreira, como manda a tradición, vai ter lugar o 31 de decembro pola tarde. Repite percorrido e tamén punto de inicio e meta que volverán situar na Praza de Fefiñáns. O prazo de inscripción xa está aberto, como único requisito pídese a doazón de alimentos non perecedoiros, produtos de hixiene ou xoguetes en bo estado. Todas as achegas serán logo xestionadas polos servizos sociais do Concello para repartir entre as familias que máis o precisen. Na San Silvestre, ademais, poránse en xogo 1.000 euros en vales de compra para gastar no comercio local para aqueles que conquisten o xurado cos seus mellores disfraces. Haberá premios para os 3 mellores disfraces individuais e tamén o mellor disfraz en grupo. Tamén haberá premios para os 3 primeiros clasificados de cada categoría, medallas para todos os chupetes e sorteo de agasallos. Establecense 4 categorías para todas as idades. De 0 a 7 anos van facer 100 metros, 8, 9, 10 anos van facer 400 metros, 11, 12, 13 anos xa fan 800 metros e a partir de 14 anos serán 4 kilómetros. A carreira é solidaria, con alimentos non perecederos, xoguetes ou produtos de hixiene, os xoguetes a poder ser que estean en bo estado. Volvemos a facelo na Praza de Fefiñáns, volvemos a apostar por ese sitio tan emblemático que o ano pasado, a verdade, a xente marchouse encantada. O percorrido tamén vai ser o mesmo, 4 kilómetros, un percorrido moi asequible, moi llano, moi bonito. O ano pasado tamén a xente transmitiu que o disfrutou moitísimo e que, bueno, que foi moi bonito. Esperemos que nos acompañe o tempo. E así rematamos de contado Orixe e Calidade, programa centrado na información do sector vitivinícola e a actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.